Non asistiron aos actos institucionais, pero as compoñentes do Grupo de Autocuidado O Fogar das Mulleres quixeron facer visible a súa situación nesta data tan sinalada. Hoxe o Día da Muller, entonces non fomos invitadas polo Concello e estamos aquí para ver si hacemos algo de ruido para que nos escoiten cando estamos vivas, porque mortas xa non nos poden escoitar. Coa colocación dunha pancarta ao carón da Casa Consistorial denunciaron a falla de interese por parte do Concello, que din segue sen cederlles un local e atender as súas peticións, despois de que en xaneiro denunciaran trato vexatorio por parte dunha traballadora do Centro de Información á Muller. Nada, de momento non tenemos ni contestación, ni llamadas de ningún tipo, ni nada. Ahora mismo, desde el día 5 de enero que pusimos en conocimiento el problema que había en el Concello, nadie se puso en contacto con nosotros. Estamos, haciendo el grupo, nos reunimos donde podemos, porque no tenemos local. Cuando o señor alcalde nos dijo que nos iba a prometer un sitio donde reunirnos, y de momento pues estamos o en casas particulares o en cafeterías y nos reunimos de esa forma. Na actualidade, as máis de 20 integrantes deste colectivo vense obrigadas a acudir ao CIM de Ribeira, posto que as trabas impostas no de Boiro dificultalles a realización de calquera trámite. Pues estamos yendo a Ribeira, al CIM de Ribeira, porque aquí como tenemos que poner todo por escrito, y claro, alargan el tiempo, claro. Entonces pues, nos están atendiendo en el CIM de Ribeira. Insisten en que o trato recibido por parte do Concello boirense incrementa aínda máis a situación de vulnerabilidade na que xa están pola súa condición de vítimas de violencia de xénero.